A Garda Civil detén en Boiro un veciño por suposto delito de tráfico de drogas. No seu domicilio atoparon case 500 doses de cocaína, máis de 8.000 de hachís, e instrumentos de pesaxe e distribución de substancias. A Garda Civil de Boiro vende de ter un home de 39 anos veciño da vila como presunto autor dun delito de tráfico de drogas no marco da Operación Mística. O operativo xa comezara en xuño deste ano, cando as forzas da orde observaron como o varón distribuía substancias estupefacentes en diferentes puntos da comarca. O pasado 18 de outubro, o sospeitoso foi sorprendido nun establecemento hostaleiro de Cabo de Cruz realizando intercambios de menudeo de drogas. No momento da detención, incautaronselle varios accesorios plásticos que contiñan cocaína. Logo da detención, a Gada Civil procedeu ao registro do seu domicilio, onde atoparon gran cantidad de droga e outros materiais relacionados coa súa distribución o achado polos xentes foron 486 doses de cocaína, 8.045 doses de hachís, 11 doses de MDMA, 15 doses de LSD, un puño americano tipo taser de descargas eléctricas, dúas válvulas de precisión útiles para a elaboración de drogas, un teléfono móvil que utilizaba para o traballo, un vehículo e 1.355 euros en efectivo. O detido foi posto a disposición do xulgado de primeira instancia e instrucción de Ribeira que decretou o seu ingreso en prisión sen fianza.